On your hair. Unha canción vai iluminar todo temor. Un conto de fadas pode ser real. Cre no teu futuro. Anne Amaro. Samuel Carmichael. Bruno Bernard. Harry Bright. Boa sorte. Meu Deus, rapazas! Sofi, canto tempo! E aquí, neniña, que feita é, me caches na mona. Onde estabades? Pensei que chegabades hai unhas horiñas. Vaia viaxe tivemos. Adiviña canto é que esqueceu o seu billete no mesal da cociña? Dixemos, temos que coller o avión, mañá casa a nosa mellor amiga. Fuimos a dos. Metémonos de gratis, fixemos un simpa. Veña, onde está o teu Ruiz? Vamos buscar e vexemos volver. E como está a túa nai? A flipar coa boda de mañá. Ben, ela á súa bola, xa sabedes como é. Estás feita unha rosa, sentan ben os allos así as grevas. Ai, que bonito é. Eu quero un tamén, vaia detallazo, Sofi. Que se di Sofi. É para os braques, non podo xubiar nin pronunciar o exe. Xa o di miña avoa, pa acampar hai que rabear. Pois nada, que ben que esteades aquí. Téñovos un segredo e non lle quería contar a ninguén. Sofi, vas con regaliño, non nos digas máis. Non, muller, non é iso. É que convidei a meu pai á boda. O que? Será un chiste? Se que o atopaches? Ben, isto, un día eu estaba amañando o fallado e atopei isto. Este diario escribiuno a mamá o ano que eu nacín. Oh, Sofi. 17 de xullo. Ai, eu non sei se eu quero oír. Vaia noite. Ai, pois eu sí, canta claro. Sam levoume na barca ata a illa. Bailamos na praia, bicámonos na praia e puntos suspensivos. O que? Puntos suspensivos, era o que se dicía antes, non ían poñer, xa sabes. Sam é o meu home, abofé que o é. Nunca antes me sentira así. Anda que ten amor. Iso non é nada. Ninguén te bica mellor, teus brazos me dan calor, porque me toneas máis cando pides máis. Daquela este tal Sam é o teu pai? Ben, veredes, é un pouco máis complicada a cousa. O tal Sam díxolle a mamá que non seguía, que tiña que volver a terra firme para casar con outra. Capullo. Típico dos homes. Agardade. 4 de agosto, que noite. Aínda estaba un pouco depre polo de Sam, pero Bruno, despois do concerto. Bruno? Alugou unha lanchiña e fomos á illa. Unha cousa levou a outra e puntos suspensivos. Bruno. 15 de agosto, que noite de verán. Harry apareceu de súpeto. Así que decidín amosarlle a illa. Debín tolear da cabeza, pero foi tan riquiño e doce que non puiden evitalo e puntos suspensivos. Harry? Pois xa está. O doador de esperma ten nome. Mellor dito, ten tres nomes: Harry, Bruno ou Sam. E veñen os tres á boda? Veñen. E como o sabe? É que lle dis a un tío que non coñeces de Se nada. Ven á miña boda. Ah, por certo, se cadra, es meu pai. Non, de feito, creen que os convida a miña nai. E despois do que pon aí, María leva que aceptara. Estás segura disto, Sofiña? Quero unha boda perfecta e quero entrar no brazo de meu pai na ceremonia. O pasillo será ben ancho logo. Non, hei saber quen é meu pai en canto o vexa. Sky! Ven aquí, Maxisorro. Hoxe, increíble, hoxe caso ca miña. Sofi. Estarás contentiño. Home. Home, se por ti fora, casábamos en bañador e brindábamos con cervexa. Dilo como se non fora romántico. Eu só quería forrar cartiños pa viaxar. Pois polo momento non vai haber viaxe, así que lista de aquí que estamos moi ocupadas. Bueno, eu só viña buscar algo pola noite, ó. Para a despedida de solteiro, Ramón. Home. Como non lle dis que convidaches aos teus pais? Porque me obrigaría a dicirlle á miña nai. Dona vaite matar cando se entere. Cando se entere xa será demasiado tarde. Sofi, iso é irresponsable. É que sinto que me falta algo e cando coñeza a meu pai xa ficarei tranquila. Perdón, paso. Son cunha señora maior, a miña nai está cabaliña. Perdona, xa, Ei, rapaza, empezas o que trae a marea? Que boa noite. Noutra máis. Dona, así. Ei, por onde atopaches as xoiazas? Do meu terceiro marido. Sí, xa sabía que fora por suerte túa. Dona, estás fantástica. Guapísima, Pois vós aínda mellor. Ben, ben, pasemos ao importante. Vai haber home na boda con corpazo precioso. Estou contenta. Xa estamos, a recollendo aí na número 4. Xa para min é para ti. Isto xa apunta. Pois vai mudar a túa conducta e poña a miña filliña Sofía, unha noiva compulsiva e unha cociñeira aborrecida. Pois sí. É como son, a avoa do conto da capuchiña vermella, pero cambiando un pouco. Tamén son a loba solitaria que cociña o lume, ao lobo a lume manso. Au! E os rodiños cando abandonar o niño. Pois a verdade é que non che teño nin idea do que pasa polo caletre desa miña filliña Sofía. Ás veces paréceme que non van marchar nunca. Dis que quero unha boda estilo casarnos. Anda facendo aí uns plans co hotel ou, bueno, non sei. Pero ti queres que se vaia? A ver, eu quero mellor para ela que non muller. Xa sei cal é vostede, é Bruno Bernard, non é? É sí, señor. Un viaxeiro en barco camiño do Senegal. Eso é. Os seus libros son unha alegría no medio da viaxe de negocios. Parece que estea camiñando entre cotizacións, cifras, números e en realidade estou lendo os seus recuchos polos secretos do planeta. Podería probar a viaxar en ela? Non sei se me atrevería. É vostede moi amigo de Dona? Son. De verdade? Non sei nada dela desde fai 15 anos. Sky, ven! Sky! Sky! Ai, este Sky. Hola. Vai ser o protagonista mañá. Sí, acaso. Home, ti debes ser Tania. Ah, eras ti. Ah, bueno, perdón. Ah. Dios. Era logo de ti de quen tiña eu tantas historias oído. Todas malas. A bo fe que sí, jo, va. E todas certas. Logo tía Rosy. Tía Rosy! Ai, miña nena, pero que guapa estás. Como pode ser que cada día estés máis preciosa? Seguro que non te lembras de min. Tania, con esa capa de maquillaxe máis operada que a Esteban. Como non me hei lembrar, tía Tania, se non cambiaches nadiña? Ai, mirad a miña nena, ten toda aínda unha vida por diante. Mamá, que vou casar, non vou entrar nun convento. Ui, éche narigueiro. Sí, o que eu che digo. Levas 3 días sen aparecer, pero eu xa che sei onde foi o lambón ese. Xa che teño o billete para ir no noso Concorde a Calocaia. Hoxe hei chegar a illa. Iso de ter contactos cos pilotos de Iberia ten as súas vantaxes. Pero carallo para teu pai, quítolle o ollo de enriba un pouco e escapa de lume a Carozo. Voume 2 mesiños de nada de cruceiro con un amigo con dereito a roce. Só 2 meses, e aló vai. Pois non, acabouse. Non o vou a deixar. Se non é feliz onda min, que me ature. E se quere o divorcio, que pague, que lle hei sacar ata a última pinga de sangue. Ei, que é isto? Síntoo, Lorraine, pero vou. Sabes que non somos felices. Non tentes impedirmo. Voume a Calocaire e vou para ficar alí. Moita sorte, Sam. Moita sorte? Era boa. Vou por ti, Sam Carmichael. Xa sabía eu que esa pousadera de Naviso me había enfadado nalgún momento, pero non che ha de ser tan doado, dona Sheridan. Traio eu aínda que sexa a rastras, sei que non vén el con rabo entre as pernas. Son guapa, intelixente e teño cartiños. Non hai ninguén mellor ca min. Son como a Escarlata O'Hara. A Deus poño por testemuña de que eu ficar coa fortuna toda. Vistes a miña Sofi? Andou aquí dormir o rato. É que é seu pai. Lembrades que daquela era Sam o arquitecto aquel que me abandonou na illa, pois daquela outros dous rapaces máis eran. De que me echaste de tantos anos. Que pasou, Sofiña? Foi un pouco raro, non é? Penso que sí. Daquela viunos. Creo que sí, porque a vin saír correndo e fume de carozo do camarote vello. Estou morta de medo. Ben que cho avisamos, lembras? Pero agora a seguir para adiante. Bueno, malo será porque se lle dea por estropear a festa. A culpa é toda túa. Nunca pensei que diría tal, pero creo que estou de acordo coa Lisa. Ben, xa está. Se sodes miñas amigas, deberíades apoiarme no canto de me esmagar. Xa teño dabondo coa boda. Oh, esperade, esperade. Non vos vaiades. Vais a dar un trompazo? Xa se decatara. Ei, onde ides? Ímoslle dar unha volta á illa, queres vir? Prometéstesme que iades estar no meu casamento. Si, pero túa nai non che nos quere ver. Ela non sabe o que di. É o estrés da boda. Así que mellor desaparecermos. Dona No. flipou cando nos viu, ten sentido. Non imagina que vós sodes a sorpresa. Mañá ha estar encantada. Paréceche? Colliches a guitarra da mamá? Collina prestada, de A B C E, D S, Donna Sheridan e H B, Harry Bright. Daquela eu era un verdadeiro rebelde cando a coñecín. Estaba estudiando en París, collina e seguina ata Grecia. Foi algo espontáneo. Pra pensar, nada preocupar, ben me lembro. Aquel Goloseta, parabéns a Torre Eiffel. Nós Marchar sentados. Estou tan feliz que te encontrei. Vivir todo o mundo hippie. E mesmo así, o medo da vellez espectáculo un grande pesadelo. E sendo así, quedarnos xuntos até o fin. Último verán. Ben me lembro, los turistas van, dous turistas van, mercando te dan. Ben me lembro, con as nosas mans, nos restaurantes. Ben me lembro, queixos e croissants. Nada pra pensar, nada preocupar. Ben me lembro, soño con volar. Por favor, non me fallar mañá. Non hai falla. Sofi, Sofi! Estaremos alí, prometido. Sofi! Xa sabes que quería atopar o meu pai. Sofi, xa falamos deso moitas veces. Non necesitas un pai, tes unha familia. Daquela, ti nunca me vas deixar, non? Como te vou deixar, oh? Se me cambiaches a vida de arriba a abaixo. Nunca che fundí un mento, non. Mais todo aquel que te mira agora é meu rival. Eu sempre fun moi celoso, sí. E logo eu que era parrandeiro aínda máis. Un sentimento así é novo para mí. Non volvo a ser quen onte fun, cambiei por ti. Non, non é de sentimentos que eu quero só pra min. Non sei que aconteceu co teu sorriso, co teu ollar que hai de ver. Di que fácil fun para ti, só unha nena podía ter caído así, lonxe da túa pel, o medo en chamar no meu portal, meu corazón pídeche amor. Non, non gastes sentimentos que eu quero só pra min. Non, non gastes sentimentos que eu quero só pra min. A chica de negro. Cheguei. Estou en Calocane. Por que non atopo a alfombra vermella? En calquera caso, agora só teño que atopar o Zúzar Oeste. Os miserables falaban dunha festa. Sí, seguro que atopo alí. Merda! Rompín unha uña. O Túzar vaime pagar ata a manicura. Agarde un minutiño máis, Samuel. Só un minutiño máis. Estou chea nerviosa. Non te preocupes, de seguro que te divirtes moito. Proba a non rir moito, agora calamos que vai comezar. Señores e non señoras,. Luces que me cegan, sei que vou brillar, mas non vou chorar, porque sei que vas chegar. Non ía indo nada ben cando te chamei desde Glasgow. Vine aquí de só comer, de cantar e seguir coa festa. Imagina o cabeza que me puxes ao dicirme que viñas. Vai ser todo diferente, este show vai comezar. De novo el super, super, luces que me cegan, sei que vou brillar, mais non vou chorar, porque sei que vas chegar. De novo el super, super, luces que me cegan, sei que vou brillar, mais non vou chorar, porque sei que vas chegar. Sinto arrastrarte ata aquí. Non, ben feito. Viste, era unha illa moi tranquila, non? Triste por estar lonxe tanto tempo. Non sabía o que aquí había. O que? Este sitio, a Baiuca, sempre quixen voltar a construíla, pero chegou era antes. Sei que che importan máis os edificios que a xente. Como? Fálame sobre a miña nai. Túa nai era irresistible. Disimulado. Iso non foi todo o que fixeches. Que queres dicir? Que che contou dona? Nada, nunca de ti me falou. Pero se me dixeches que sempre estaba a falar de mozos da mocidade, que está pasando, Sofi? Por que estou eu aquí? Mira, a filla de dona xa medradiña. Harry, cando cambiaches de preferencia? Cando túa nai me rexeitou. Canto querías? Non tiña nin idea do enamorado que estaba. Supoño que o seu corazón era para outra. A verdade é que es moi feo. Ti tampouco quedas curta. Encantaríame ter tido unha filla como a ti. Moita gaviala ao miñado. Rapaza afortunada. E teu pai? Non che sei. Como? Que non sei quen é meu pai. Podo ser cotilla, son un escritor, vai co meu traballo. Dalle, veña, canto claro. Como conseguiu tornar este sitio? Cando a coñecín traballaba nun club en terra firme. Deixáronlle algúns cartos dunha herdanza. Vivíamos cunha velliña, Sofía se chamaba. Que? Miña tía Sofía? Pois debe ser. Pero eu pensaba que os cartos foran pa familia. Bueno, un momento, cantos anos tes? 20. Uf. Preciso un pouco de aire. Bruno! Por que túa tía lle deixou os cartos á miña nai? Que sei? Sabes, por favor, dimo. Que che dixo túa nai? Nada. Non quere falar do pasado. Non entende que eu teño que saber. Pero Sofi, tes que falar con ela. Isto non ten nada que ver con ela. Toda a miña vida foi unha gran pregunta sin resposta e non quero máis segredos. Pero Sofi, este non é o meu segredo. Bruno, és meu pai? Son, creo que sí. E sabes o que vén despois, non? Non me iba a dicir que tes unha irmá xemela. Non, hasme levar mañá ao altar. Altar onda? É aquí a festa? É, e vostede quen é? Lorraine Swanson. Como podo non me coñecer? Eu son super coñecida en todo o mundo. Eu síntoo moito, pero a verdad é que non che me soa de nada. Esta mocidade tola. Onde podo atopar a Sam? Xam? Aquí tampouco che me queixou de nada un tal Xam. Tamén é certo que leva unha cogorxa. Os mozos están de volta. Vou buscar a túa nai. Non, non, deixa que sexa o noso segredo ata a boda. Pero vaise cabrear. Non, verá que estamos xuntos e felices. De acordo, cadrarei logo. Xa sei por que estou aquí. Sam! Paréceme moi ben que ter así unha niñiña así crecidiña. Pero Sam! Sei, déixame, estou un pouco acelerado, pero... Sabe túa nai que o sabes? Non, Deus, miña nai non. Pero, quen te vai levar mañá ao altar? Ninguén. Error, eu. Ti? Sí, eu. Teño que falar con túa nai, non me asusta moito. Anda, cá, agora cá. Parezo pai, non son o teu pai. Pero Harry. Agora o vexo claro, por iso mandaches a invitación. Querías a teu vello aquí acompañándote no altar. Daquela non te vou decepcionar, alí estarei. Que pasa? Que fas aquí, Lorry? Vin o noso concorde, négome a que marches. Sabes que sempre soñei con este momento. E nin quero nin podo estar onde ti. Pero é inxusto, recordo os nosos bons momentos, cando me regalaches o Cadillac, o Mercedes, o Ferrari. Pero, Volve a casar comigo. Por que non te callas? Sei moi ben o que quero, e non entro nos meus plans. Con cantos me puxeches os cornos? Eu conto 15. O botaneiro, o leiteiro, a panadeira... Si se queren que os meus fillos sexan meus. Aí pasácheste, Sam Carmichael. Non che consinto que me digas iso. Se sempre andas entre as tonexe de debullo. Oi, sí, vaia noite na casa da conexa. E non é só iso. Sempre andas ou mercando ou comprando, ou facendo o contrario de vender. Quéimasme as tarxetas ata polo revés. Non che consinto que me digas iso. Déixame, Lorraine. Uf, pois a verdade é que non reparara niso, hai tanto que facer. Isto é un follón. Ti calando, bo, que moito jorroña, que moito jorroña, pero non moves ningún dedo. E xa atrás, filliños, e todos meus. Ai, que che axudaba. Son nai de 10 fillos e 14 fillas, e todos me deron netos. É hora de descanso un pouco, non che parece? Ordia, o que me sorprenda é que siga de pé. Eu saco forzas de non as hai. Ai, a cadeira. Está ben, doña Jorroña? Estou, vou facer o xantar. O xantar. Pero se só quedan 2 horas. Jorroña, jorroña, sempre queixándose o mesmo do xo. Onde poño isto? O cordeiro fora do lume, por favor. E cúbreo. E dille a doña Jorroña que... Dille que... Hola. Só che quería dar isto. Que fas aquí? É que vexo que terías que apretar a cita ou ter que cuidar a túa filla ti soiña. Non, non podo aceptalo. É unha pequena contribución. Non! Primeiro terás que me pillar. Sky! Sky! Dígame. Fixen unha tolería. Todos os meus pais están na boda. Todos os teus que? Todos os meus pais. Lin o diario da miña nai e teño tres posibles pais. E por que están eses paisanos aquí? Convideinos eu. Pensei que tentarías impedirmo. Así que convidaches ese sen o meu permiso? Sí. Pensei que tentarías impedirmo, eu... Por iso querías formar esta lea de boda, para encontrar a teu pai. Non. Eu que quería viaxar á illa coas par de testemuñas, e estaba viaxando polo mundo e tal, e aparquei por ti, porque te quería, ahora non sei. Non sabes se me queres? Claro que te quero, oh, pero tíñasmo que ter dito. Hai algún problema? Sofi, que pasa? Agora non. Si, Sofi, que pasa? Como te vou levar ao altar se non sei que és feliz? Sofi, eu son teu pai. Todo iso xa mo dixo a miña nai e coñéceme o dobre de mellor que ti. Sí, pero creo que eu tiven esa boda e non sempre remata final feliz. Para ti, non para min. Quero a Sky máis que a nada. Ti sentiste así antes de casar? Non, pero outra vez lo rei. Xa sabes que nunca me dou por vencida. Dende logo xa me levas demostrado estes 20 anos. Pois agora non vai ser menos. Díxenche que quero que lle podo tanto a ti. Pero que che que che va dar esa pousadeira? Eu estou boa, san, teño cartos, son famosa. A mesma boa reputación que tes foi toda grazas a min. Eu xa che dixen que nin quería nin fama nin diñeiro. Xa che expliquei. Non cansarei. Penso que sí. Sabes que volverás comigo porque eres débil. Non, déixame. E os teus fillos? Eles xa teñen a súa vida. Non podo crer que me fagas isto. Deiche tanto. Non che quero facer dano, Lorraine, pero telo que entender, o noso acabou de vez. Xa entendo, Sam. Sempre coidaches de min e non me decatei. Perdóame por ser tan egoísta. Espero que sexas moi feliz. Adeus. Sofi, non te deberías estar vestindo? Pódesme axudar ti, mamá? Mamá, crees que te defraudei? Por que dis iso? Por todo o que fixeches por min, criar unha filla soa, levar este sitio, deixar as dínamos, todo. A ver, cando quedei embarazada de ti, miña nai non me quería ver diante. E o único que puiden facer coller e liscar da casa. Así que túveme que buscar a vida. Ai, as que pasamos. Dona, temos que falar sobre quen vai levar a Sofía ao altar. Pois pediumo a min. Pero por que non seu pai? A ver, pero seu pai non está aquí. Pero se é o que ela desexa, e seu pai tamén? Sam, por favor, non me fagas iso. Dona, falo de nós. Todo xa pasado, sei que aínda doe o tempo que foi. Fixen coma ti e quedei sen ganas. Non remate mal, non hai volta atrás. Vai todo. Quero dar a benvida a Sofía Stark. Sentade, coño! Esto, perdón. Quero dar a benvida a Sofía Stark e a todos os que nos acompañan hoxe, especialmente a Donna, como representante da familia. Reunímonos hoxe aquí para... Bueno, e tamén hai que darlle a benvida ao teu pai, téñocho que dicir. Xa o sei, convideino eu. Como? Oh, por iso están os tres. Perdón, vasme perdoar, mamá. Perdónsme ti a min. Tanto me ten que te deitas con centos de homes. Es miña nai e quérote. Ai, Sofi. A ver se o entendín. Sofi pode ser miña, de Bruno ou do outro. Exacto, e non vais pelear comigo porque ti és o principal culpable. Iso, por deixar colgada a miña nai pa casar con outra. Ei, quieta aí. Eu estábate a esperar, pero cando volvín xa non estabas e o rei obrigoume a casar. E ti, por que non me chamaches? Porque fun tan inocente que pensei que iba a estar á miña espera. E cando volvín, dixéronme que te foras con outro. Perdón, podo, gustaríame dicir algo. No, non só dicir que me alegro de ter unha terceira parte de Sofi. Nunca pensei que podería ter ese pouco dunha filla. Dona, ti fuites a primeira rapaza que amei e tamén a última. Isto será unha excusa para vir máis a miúdo. Podemos descubrir quen é o pai, pero eu coincido con Harry. Unha terceira parte da filla está ben. E a min tamén acepto a miña parte. Típico, esperas por un pai 20 anos e aparécenche tres. Querida xentalla, digo, querida veciñanza. Sky, agardade. Sky, non casemos aínda. O que? Xa sei. Oh. Eu xa sei que ti non querías casar así. Vámonos desta illa a ver mundo. Eu quero. Non só me interrompen é como pasa polo fogo dos... Dona, supoño que a boda queda anulada. Non sei moi ben o que está a pasar. Esperade, por que desaproveitar unha boda? Que dixe aínda? Vas necesitar alguén que leve o mando nesta illa. Eu non comparto parella. Eu tampouco, son un home divorciado que te quixo durante 21 anos. Ti queres saber quen te vai casar, rapazola? Quérelo saber? Vostede, señor. Non, a boa jojoña que jojoña. Que dúcelo. Ui, perdón, perdón. É que estou perdendo a paciencia. Prosiga, señor. Bueno, eu teño moito medo deste tío, pero... Que dixeron? É só por o resto da vida. Pois eu declárovos marido e muller. Eu cansei de sufrir, isto ten que.